Sí, e en Nadal non poden faltar os doces, as xuntanzas, as pantoliñas, os adornos e os xoguetes. Se falamos de xoguetes, teñen os xoguetes sentimentos. Quero dicir, se os tivesen, que pensarían os xoguetes novos dos vellos? E os vellos dos novos e os xoguetes abandonados? Xoran os xoguetes abandonados? Hoxe estás de sorte, pois todas as preguntas poderán ter resposta na seguinte actuación. As nenas e nenos de cuarto representarán a continuación a obra de teatro Os xoguetes esquecidos, que prepararon coa súa titora Susana. Estou desexando que empece. Non penso perderme ninguna súa palabra, do que... Está moi escuro. Ainda noite, por que temos que erguernos ainda noite? Vou para a cama a botar unha soneca. Volve, carajo, isto era unha cama, era unha caixa de cartón. Falei de polo baixo, que alguén nos pode ouvir. Unha caixa de cartón? Que ben, podemos chegar unha pila de cousas. A un barco pirata. Unha nave espacial. Un tren de vapor. Un robot gigante. Un castelo. Basta xa. Ganei eu. Non sei, non vou facer de princesa. Dixo de os delerias, que ainda non sabemos onde estamos. Vou sair investigar. É familia. Agardade, hai que ir con tempo. Imos ser máis lendeiras cunhas formigas. E unha escalada con peixe. Xa. Buxaina, ti non vas. Por qué? Porque ti xa brandas e tomos e van a nos descubrir. Iso non é certo. Que vamos pasar? Mirade que fixestes. Agora van vir por nós. Mamá, xa, que medo! Que pasou? Oh, nos, morro de rato non vi. Non pasou ningún. Non se la gochada, non se un novio ou un macho. Tenho que chamar a empresa de desinfección de ratos a xe con esta praga. Pouco nos faltou. Un policía? Estamos chamando un policía sin ladrón? Non o sei. Eu quero ser policía, eu quero ser policía. Non vos podedes estar quietas? Si. Sí. Non. Non? Si. Sí. Calade xa. Parede polo baixo, caída, a volver o garde daquela a nos prender. Non sei que vou facer con vos. Onde estamos? É unha tenda de xoguetes. Non. Que? Mete un pouco de medo. Están todos tan cagados. Fantasmas, espíritos, ¡ayuda, Benedetto! ¡Ja, ja, ja! ¡Henry! ¿O espíritu de la isla? Oiga, bebé Dusqueña, se usan tirafondas, eso es solo un xoguete como a vos. ¿Cómanos? Non, que tío está descarrachado nun estante e nos vivimos nunha caixa de cartón. Onde estamos? Nun museo de xoguetes bellos. Museo de xoguetes bellos? E iso que? É un lugar onde garden os xoguetes que os nenos e non xogan. Trenos aquí para que a xente de vez en cando veña a ver como son. Caso digo mellor, para ver como eran. Eu quero vivir aquí, que se acordan de mí a cada hora. Me despoñan a bailar todo o día. Non me expliquei ben. O que quería dicir é que unha vez que nos tren aquí, xa non xogan máis con nós. Eu quero marchar daqui. Cala, buxaina, que nos van descubrir. Hola. Eu chamo de buxaina. Se tiras nesta corda, non pararei de dar voltas. É inútil, non vais a contestar. Non queres ser a miña amiga? Non insistas. Unha vez que nos traen aquí, o tempo fai o resto. Primeiro, esquecemos como se xoga. Logo, como se para. E por último, quedamos inanimados, quietos como estatuas. Pois se non queres ser a miña amiga, tanto me teques. Xa buscarei os amigos. Bonecas, queredes ser as miñas amigas? Non, xa somos as túas amigas. Moitas grazas, tirade da corda. E ti por que podes falar? Porque a min ainda trouxeronme Antonte. É verdade, se xoguetes para el castelo, frío, rígidos, paralizados... ¡Marta! E que imos facer? Temos que fuxir daqui. Isto é imposible, daqui non fuxe nada. Por esa porta non podemos ir, ali está o garda. Por ente outra tampouco, leva unha sala sen saída como esta. Hai unha cesta, pero está moi alta. Se chegamos a tela, podemos romper o vidro. Voando? Non, escalando. Que difícil!
Tira fondas, ¿por qué no te tomas de los tíos? Porque a mi goma ya está reseca, que no puedo respirar. Voy a intentarlo él. ¡Y de las más! ¡Ahí va! Nunca tienes victoria tan pronto. ¡Cuidado, vuelvo a verlo! ¿Qué pasó? ¡Oh, no! ¡Paite, es un virus roto! Esto es cosa de rapaces. Menos mal que no un choque. Tendré que echar a la cristalería a ver si me pueden poner un vidrio nuevo esta mañana. Peña, apurad, tenemos que achegarnos a fiesta. ¿Hemos de echar a tiras fondas? No os preocupéis por mí, o meu destino ya está asegurado. ¡Salvademos mientras podáis! Pero eu sí que fala a vosa lingua. Por que rompeste de sobrir a xanela, tarabelos? Estaba dormido, non fallaste, despertasteme. Queríamos escapar desta cárcere, pero a fiestra está moi alta. Poderías subirnos ata ela? É que gano eu con iso. Nos, non temos nada que darche. Eu podería bailar. Fago un baile moi ben compasado. Era a cariña co sol. Está ben. Eu non me fiaría moito desta pomba. Por que? A esta pomba coñezo che eu ben, que sempre ia a peteirar nas paredes da cabaza que a miña dona a Silvana poñese calcando viño sol. Que falas ti, que me persigues tirando pedras para divertirte? Aún teño as cicatrices. Pobriña. Que tens que dicir, tirafondas? Non era por mal, eu non te quería tirar. O único que quería era espantala pa que non nos acabara cos paredes da cabaza. Cala lecho, e deixa que axude este xoguete sen perigo. Subimos a touro? Non, mellor a meu peteiro. Pero poderíamos caer. Non, agarrarei vos con forza. Non o fagades, que unha trampa. Se non queda outro remedio. Ten cuidado, que nos magoas. Perdoa, pero que teño unha fame doente. Queres nos guardar? Claro, xa de xa meu almorzo. Xa vou advertido. ¡Socorro, auxilio! ¡Salta! ¡Ay, no, que me sabe a bruto, qué rica! ¡Toma, toma, toma! ¡Ruto! Se me deixades papadas, levo vos hasta fora. ¿Qué me decides? ¡Que no! Escapa antes de que te mace a paus. ¡Sos unhas mazarocas de millo! ¡E vos moreredes aquí! Non pode ser, xa son unha pomba. Listo, listo. Estará aquí todo o día, pechado, con estes xoguetes, non é bom. Precisas un desfaxo. E pude tapar unha outra xanela e logo abrirá un museo. Como estáis, bonecas? Como crees que estamos? Papá, o noso corazón! Ibes morrer? Agora mesmo. Non, non, eu regalamos un meu. Non sei que temos tres para bailarnos de seguido. Así, cando un se cansan, siguen os outros. Veña, apurade, temos que chegarnos á fiesta. A única solución é escondervos dentro dun peto dos nenos que veñan visitar o museo. Pero iso é moi perigoso. Se non queremos quedarnos aquí convertidos en estatuas, témonos que arriscar. O museo queda ben. Mirade, con este xoguete xogaba eu. Que bonito. Un tirafondas. Eu era unha verdadeira artista. Atrapaba xa todas as latas. Con as feitas como unha vaqueira. Ija é unha buxaina. Sacaba da roda todas as buxainas que tens compañeros. Veo xoguete. E
Vale, estaba sellada una piata. Nos llamábamos Tío Sogo de Estornela. Vai, es que no. A ver se deixades esos aparellos e mirades aunque tedes a vos alrededor. Ella me dixera que non quería vivir. Tacha mismo a perda. Agora ou nunca! Aí vou! Párate! Non podo! Vai nos tragar todo! Que é isto? Ai, ai! Axuda de novo! Que lle fixeches a nosa amiga? Quen falou? Está desbotando todo o plan a perder. Axudádenos, axudádenos! Quen mera? Sal de onde estás, estás me metendo un pouco de medo. Somos nós, as bonecas de Millo. Tenemos que rescatar antes de que nos coma a pomba pedideira. Non unha boneca de pilas, non un sí. Como non se xan os gros de Millo. Ti tamén falas. Non me podo creer que os xoguetes podan falar. Eu sí. Nos tamén. Sodes os nenos que cando medrades ou vos compren eses aparellos electrónicos e xa non sodes quen despeitarnos. Axudádenos, anda. E que podemos fonder? Tens que jogar con nós. Pero non sabemos. Pregúntade ya a vos aboa. Ela aínda non se esqueceu. Aboa, onde estás? Agarda, antes de escabucharnos e levarnos a vosa casa. Gordo, pero as bonecas vão nos levar de todo xeito. Para mañalas, e xa extraerle de volta. Eu! Levámonas, somos amigas inseparables. A gordo, pero ningún sabe que máis. Ah, non estaba todo, os xoguetes falan, me teñen vida.